Mariano Rajoy acude a ese xuízo como testemuña. E o coste político desa situación, Mariano Rajoy xa tivo o coste político máis alto que pode ter un político, que perder as eleccións. Por tanto, ese capítulo está pechado no Partido Popular. E hoxe pois, temos a posibilidade tamén de cambiar este goberno de España nas próximas eleccións xerais e sacar ao goberno máis corrupto da historia de España, que é o do señor Sánchez, que ten plurimputada a súa muller, a punto de sentarse no banquillo dos acusados ao seu irmán, ten o seu exsecretario de Organización no cárcere, xunto co seu asesor, ten ao segundo secretario de Organización tamén, ese xa estuvo na cárcere, saiu e volverá a entrar, e ten varios ministros tocados pola corrupción, a sospeita sobre a presidenta do Congreso dos Deputados, e, se sigo así, quedamos aquí a comer, porque podía darlle moitísimos máis casos de corrupción do Goberno de España, do goberno máis corrupto da historia de España.